Sí, rabia porque se nos escapen esos 3 puntos desta maneira pero bueno, creo que fixemos moitas cousas ben e hai que estar orgullosos do que fixemos, pensando xa no seguinte partido que dentro de pouco na casa e cos nosos. Bueno, eu miro que vou só, que vou contra o porteiro, que é un man a man, pois agárrame clarisimamente, creo que é moi claro, de feito na seguinte xogada é el mesmo que me dice que para que me apite teño que tirarme. Non sei, é que para min é moi clara, é un último home, vou só contra o porteiro, agárrame, perdo esa ventaxe de 1 metro que facía que podía pois marcar e ir só contra o porteiro, non sei, pois son cosas que non dependen de nós, que non podemos perder o tempo, pero sí que fastidian. Sí, xa é unha costume que non fallan, sempre están ali e, bueno, agradecer que sempre estén con nós e que sigan así. Sí, creo que moi poucos equipos son capaces de marcarlle 3 ao Barça na súa casa e é para estar pois orgullosos do partido que hemos feito, do plan de partido que levamos a cabo e, bueno, aínda que non levemos os 3 puntos, creo que hai que sair reforzados desta situación e pensar pois no seguinte partido. Sensación un pouco agridulce, eu penso que fixemos un bo partido contra o líder da categoría. Unha pena que se nos escape o empate polo menos bueno, demostramos aquí que podemos competir contra calquera e eso teñenos que reforzar a pensar xa no mércores. Sí, como dixen, hai que estar orgullosos do equipo, hemos competido moi ben bueno, é unha pena que no último minuto se nos escape o empate polo menos bueno, como dixen, a pensar xa no mércores. Sí, a afección como toda a tempada, sempre está de 10, agradecémoslles que viñesen ata aquí e o mércores xa nos vemos en Abanca Balaídos todos xuntos e a pola vitoria.